Mércores 17 de febreiro estamos no Multiusos da Praza de Abastos con Lois, hola, que tal? Presidente do Ateneo Santa Cecilia, e imos falar un pouquiño do famosísimo no mundo enteiro Enterro da Sardiña. O primeiro, cantos anos ten o Ateneo Santa Cecilia? Fundouse como Asociación de Cultura e Arte Santa Cecilia en 1952, logo se transformou en Ateneo Santa Cecilia, por lo tanto, desde os 52, agora 68 anos, este ano faremos o 69 aniversario. Caramba, toda unha vida. E cantos anos celebrando o Enterro da Sardiña? Desde 1976. Finalizado a ditadura, reanudouse xa nese ano o Enterro da Sardiña e desde entonces, desde forma continuada, hasta o ano pasado, que o celebramos xusto uns días antes de que se puxera a pandemia, e agora pois temos que celebrarlo desta maneira. Para quen non saiba, que é raro que alguén non saiba como é o Enterro da Sardiña, como se desarrolla? Realmente é unha parodia de un enterro e dunha procesión. Un enterro porque vamos a enterrar a nosa sardiña, ten en conta que se celebra mércores de cinza, nós no caso de Marín enterramos unha sardiña de verdad. Non enterramos, ademais tirámola ao mar, devolvémola ao mar. No caso de Marín, en vez de ir a cruz diante, pois van os cornos, pois van os capuchóns, se van diferentes personaxes, co seu bispo que vai detrás e baixo o palio e acompañando pois todo o séquito de choronas e de autoridades, e logo chegas á Praza do Reloxo donde pois tradicionalmente se lee un sermón, o sermón do enterro, que o oficiante non deixa títere con cabeza, critica pois a autoridades políticas, e logo despois eso termina coa ladaíña da sardiña. A ladaíña da sardiña é unha especie de oración ou rosario onde se vai facendo un repaso a todos os peixes, moluscos, crustáceos e demais da nosa ría, do noso entorno natural, no? Que eso empeza con un verso moi propio, que é un ollón, dous ollóns, tres ollóns, 4 ollóns, 5 ollóns, sí. O bispo acaba facendo a bendición de Cela Rabuñagatos e Cono de Vella, e todos contestan á merda. Todo isto hai que dicir que todo isto vai acompañado da banda do enterro, da famosa banda do enterro, que vai entonando a súa música e acompaña hasta o mesmo puerto, donde ali se devolve a sardiña ao mar. Que ben explicado, Lois, que maravilla, notase que levas toda a vida nesto. Pois ti sabes que o ano pasado, no 2020, fun das poucas persoas que xa levaba mascarilla. Pero xa que estamos aquí, vamos participar dese valor e vamos chorarlle un pouco a sardiña. Mira, eu trouxen aquí prepárate, ponte así e vamos a botarlle aquí unha chorada, porque chorade pola sardiña, que a pena que temos é tremenda, pero encima este ano que non se pode celebrar o enterro, por Dios, por favor. Como non fixeches isto este ano, Dios mío, esta maldita pandemia? Fíjate ti, este ano xa sabedes que morreu do Covid tamén, non? Morreu do Covid e non hai enterros, ata caen os candelabros, Dios mío, é unha desgracia isto.